Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero efectiva para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado. Como estamos? Boas. Sabedes que estamos en época navideña. Sabedes o meu peiteado novo, non sei que opinades, que rapaz? A mí gustame, a mí tamén me gusta. Estás un pouco niga. Mira como me fan a pelota. Organizamos un amigo invisible porque estaba isto chegando a unhas confianzas que dixemos, home, pois un agasallo aí por sorteo, poñemos nun cacharro o nome de todos e cada un vai escollendo o show. Al final estamos traballando día sí, día tamén, pois tamén apetecía meter que tivésemos un poquinho de detalles entre nós. e hoxe é o día de abrir os agasallos, así que comezamos. Ben, imos a comezar facendo un poquinho de mobilidade articular, imos cara a un lado. Nin que vale eso de algo facer a pelota. Por, sí que vale algo. Facemos Non vale, non facemos vale. menos repeticións. Ah, bueno, entonces, pois, poño máis pilas. Super guapos son hoxe, non? Sí. Ese peinado con Arriba, fixaches ti. abaixo. Non lle creas que nunca che quito repeticións, Así que... Xa. Imos Fixaches ti aí ese peinado, Edi. cos sombreiros que... A ver, este hai que comentar. Dixeron, hai que cambiar un pouco aí o look, tal, e bueno, xa que estamos nesta época, se acerca aí o fin de ano e demais, dixen, bueno, pois mira, en maquillaxe e perruquería xa me dixeron, veña, atrévete cunhas trenzas. Cambiamos e dixen, é porque non, hai que probar de todo. Así que... Aquí está o resultado. Di a verdade. Teño que degradar un poquinho polos Canto lados para que canta este envexa. guai. E a verdade, o Anxo puxo o bigote e dixetes, eu como Claro, podo facer para cambiar? Solo que deixou aí un rego de patatas encima da cabeza, pero... Mal na cintura. Non sexades malos. Efectivamente, hoxe Edi, eu penso que se celou do meu bigote e dixo, eu tamén quero ser diferente. Mira, o pique destes dous é xenial. Tanto lleval para correxirse, para ver como se agasallan ou para simplemente andar a cambiar o look. Quedalle fatal. Co pelo bonito que ten e anda estropeando. Unha cousinha, xa que estamos nesta época xa me destedes amigo o tema co pelo. Que sodes máis do que quedou outro día aí pendiente? De agasallar ou que vos agasallen? Independientemente, xa sabemos que ven Papá Noel, que veñen os Reyes Magos, pero cando é En todas as cumpleanos épocas, e demais, como vos gusta eso? Xuntamos pernas, A min gustame facer regalos. A min ambalar dúas. A min encántame pensalo, preparalo e sorprender. De feito, se os collo con tempo, despois ferme má sangue para... Cambiamos. Para dalos. eu prefiro agasallar, pero sempre cando non sexa unha muller. Porque me é moi complicado, macho. Sempre necesito axuda femenina. Pois de momento non nos regalaches nada, Pulsos e nocellos, al final, mira, todos temos de todo, cada vez é máis complicado. Pero a un home sei que regalar o meu pai, o meu tío, cambiamos cara dentro, o meu fillo. Pero cando é así a miña nai, a miña avó, a miña irmán, cóstame bastante. Xa lle digo, mira, decidime que queredes, cambiamos de pé, e eu Que sorprendente. xa sei. rompendo a maxia toda, Que pasada. Pero que é verdad, temos de todo, temos máis do que necesitamos. Sí, eso sí que é cambiamos, certo. Non precisamos Eses tanto. pequenos detalles, a min eu son moi fan dos pequenos detalles, de que me fagan pequenos Moi ben. detalliños. Ui, un regaliño. É verdade que me gusta agasallar, pero que me sorprendan ainda me gusta máis. Isto é un xogo de coordinación, non sei por que o din, porque agora estou super coordinadísima. Ai, que bonito! Ai, pero cantas cousiñas. Oh. Pois non sei, o millor o profe para que me poña as pilas e non alíe tanto. Vou apostar por Noemi. unha vez que acabamos con mobilidade articular, imos a pasar a parte do quecemento, imos a elevar un poquinho a temperatura do corpo, imos a comezar cunha marcha, podemos seguir aí falando mentras. Entón, ti, Anxo, que és máis de dar, recibir?
Que vale, Sigue, vamos. xa está metendo ansia, xa va mal pensando. Estou falando de agasallos. Todos os días Pois estamos. eu casi que son máis de dar. E tú dixeches que eras máis de recibir, o sea que genial. Parellaza, parellaza. Que mal pensada, Silvia, por favor. Non, que ti non. Non, Sí, sí. claro. Ahora vas de Ben, boiña. imos ahora a facer aí uns jumping jacks, imos aí. Eso, Aquí o humor que non falte, desde logo, nestas clases, de todo, pero vamos. Ese é o mellor agasallo de todos. Tío, É verdad. Imos aí. está cho dicindo Eddie, de apellido Bob Marley. Foi falar Freddie Mercury. Nada, Como aquí. defendes, Seriedade non hai ninguna, Non, non. Veña, último exercicio, imos a levar aí os xonllos arriba. Que xa non, Eso, eu non me creo que nos quite repeticións. Así que... Outra Claro, cosa non, claro. pero bo rollo aquí aí de sobra, Eso me gusta. Que importante no traballo, verdad? Que haxe bo ambiente. Pois sí. Home, que se non... Perfecto, moi ben. Para a seguinte sesión o que necesitamos é unha esteira, vale? Así que collede a que comezamos. Unha mini tixeira, fíos, agullas, a cinta métrica, o dedal. Bueno, varias cuchillas de afeitar, porque eu sempre me estaba queixando de que as gomas dos pelos tiraban moito. Me encanta. Acertou de pleno. Despois unhas notas, porque, bueno, eu son aí unha persona moi detallista, vou deixando notas por aí ás mulleres, aos homes poucas. Non sei se nos irá o Anxo, como fixo. Estou entre Eddie e Silvia, porque sí que me teñen vacilado bastante co tema de que non sei bailar e non me movo nada. Entonces eu casi tiro máis por Silvia que por Eddie. Moi ben, unha vez que xa collemos a esteira, imos a comezar a traballar, vale? Ímonos a colocar nesta posición, vou a colocar a man debaixo do ombreiro, xeonllo no chan e pé á mesma altura, vale? Pé, xeonllo e man na mesma liña, abrindo ben o peito, o que imos a facer é elevar a perna que está estirada cara arriba, collo aire e solto arriba. Cada vez que elevo, envigo cara adentro. Imos a facer isto 10 repeticións. Cantas van? Nin idea. 9 e 10. Ben, non me fallaron aí as matemáticas, Eu erguir non erguín moito, pero tiraba o seña co exercicio fixeno ben. Porque cando tira un poquinho sin pasarse, é que está ben feito. Cambiamos de lado. Mesmo exercicio. Menos mal que só temos dúas pernas, porque si non... Man, xeonllo e pé na mesma altura, abrindo ben o peito, collemos aire e elevo. Eso é. 3 4 5, envío cara adentro. 6 7 8 9 e 10. Moi ben. O exercicio lateral de subir a perna picaba máis que cando tes as dúas estiradas. A min picábame a de abaixo e a de arriba, picábame as dúas. O que imos a facer agora é unha variante entre o gato can e a patada de glúteo, vale? O que imos a facer é man separar a anchura dos ombreiros, xeonllo separar a anchura das cadeiras. Agora, imos a traballar ca perna dereita, o que vamos a facer é flexionando o xeonllo, levando cara ao peito e a cabeza tamén, cara ao xeonllo, collo aire, sacando vértebras cara fora, exhalo, estendo, vale? E vou cambiando a mirada, de acordo? Miro cara ao xeonllo, elevando as vértebras cara arriba e exhalo, miro frente, vale? Unha mezcla entre gato can e patada de glúteo. Ben, 10 ca mesma perna, comezamos, xeonllo a cabeza e miro frente, soltando aire. Eso é. Arqueando aí ben a columna, cada vez que flexiono, gañando mobilidade. Dime con xeonlla na cara. Van 7, se non me equivoco. 8,
9 e 10. Ben, olvidouseme dicir, se temos problemas de cervicais, o movimento moi corto, vale? Moi curto. Ben, collemos aire, flexiono, cambio de perna, solto. 2, 3, 4, 5, 6, 7. E última. Vale, recollemos atrás, relaxo. Pois esta variante do gato can non me din ben. Agacheime e, bueno, dime con xeonllo na cara. A min eso non me pasa, porque a miña perna queda como 1 kilómetro para atrás, entonces non creo que teña problema con eso. Aproveitamos que estamos nesta posición e imos a facer a posición da táboa e imos a ir a tocar ombreiro, vale? Recordamos que nos costa moito así, cas pernas tendidas, pois levo os xonllos ao chan e fago o mesmo exercicio, vale? Toco aí, así, de acordo? Que podemos, pernas tiradas, pam, pam, e tocamos aí 30 segundos de traballo, sí? Preparámonos, mans debaixo dos ombreiros, estiramos as pernas, vixiamos que ese cu non está apuntando cara arriba nin a pelve cara abaixo e aí comezamos a tocar o ombreiro. Va. Eso é. Cada vez que salo, envigo cara adentro. Veña que se queda pouco. Últimos segundos. Vale, xeonllos ao chan. A verdade é que a táboa tocando ombreiro non é a que máis me costa. Pareceme como que repartes máis o peso e non sufro tanto. Como tamén estou operada do túnel carpiano, teño medo ao mellor de me mancar. Entonces, esa prefiro facela cos cóbados apoiados, sabes? E o que imos a facer é un traballo do abdomen, pero especificamente dos oblicuos, vale? Fixémolo outro día, metemos as mans detrás na cabeza, non para tirar do pescozo, é simplemente de apoio, as pernas flexionadas, e o que imos a facer é levar o cóbado ao xeonllo contrario, vale? E estendo a outra perna. Volvo ao centro, flexiono cara arriba e unha vez arriba, xiro, de acordo? Imos a facer 10 con cada perna. Entón, subimos pernas flexionadas 90 grados, máis atrás no pescozo, collo aire e solto, levando o cóbado a perna o xeonllo contrario. E a zona lumbar ben apoiada, activando sempre o core, vale? Van dúas a cada lado. Eso é. Flexiono cara arriba e arriba xiro. Van 5. Eso é. Zona lumbar ben apoiada. Venga, quedanos dúas a cada lado. Unha a cada lado. Vale, recollemos e relaxamos, vale? Apoiamos a cabeza e relaxo aí. Eu penso que ben. Eran diferentes, nunca os fixera e, bueno, costaban, pero ben. Sí, os abdominais eses estuveron ben, a verdade é que tirou pouco. Agora o que imos a facer é apoio a cabeza, colocamos as mans, podémoslas colocar o debaixo do cu ou nos laterais, vale? O que vamos a facer é, primeiro, cas pernas flexionadas, vão a estender e co impulso vão a elevar, de acordo? Estendo primeiro cara ao fronte, veño recollendo e apreto glúteos, apreto abdomen e elevo as pernas cara ao aire, vale? Ben, collemos aire, solto pernas, flexiono e... Eso é, facemos 10. Eso. Apretando sempre o abdomen. 5, 6, 7. Facemos forza tamén, axudámonos cos brazos.
9 e 10. Relaxamos, golpeamos e imos a repetir este exercicio outra vez, vale? Donde notas o traballo? Acá. No abdomen. No abdomen, verdad? Sí. Donde dixeste, Noemi? Sona hueco. Ah, escuitenche na cara. Na cara tamén. Exerción. Sona traballando. Ben, imos agora ca última serie de 10 repeticións. Volvemos a colocarnos na posición de inicio. Estendo pernas, recollo, solto arriba. Eso é. Despego a zona lumbar e pego un chimpo cara arriba. Podo facer forza cos brazos tamén para axudarme. Contra o chan. Van 6 7 8 9 e 10. Moi ben. Golpeamos a zona abdominal, recollemos. E xa só nos queda un exercicio, vale? Non me salou moi ben, que queres que vos diga, pero separei o cu do chan, aunque fora así pouquiño. Casi dou a voltereta para atrás. O que imos a facer agora é o ponte de glúteo, pero imos a traballar a zona dos aductores, vale? Ben, o que vamos a facer é na mesma posición que facemos sempre a ponte de glúteo, pese para as anchuras das cadeiras, elevo, mantendo sempre o glúteo activado, o core activado, sempre nesta posición arriba, mantendo a pelva arriba, vou a separar os xeonllos e vou a xuntar as pernas, vale? Separo e xunto. E aquí o que vou a facer é 10 repeticións. Sí? Subimos, mantendo sempre aí a pelva arriba, separo perna e xunto xeonllo, vale? Eso é. Sempre mantendo arriba, apretando ben o glúteo. Problemas para min. E se non chegas cos xeonllos tampouco pasa nada. Nada, hai que facer o movimento de acercarnos, vale? E última, baixamos, apoiamos vértebra, levamos xeonllos cara a nós, imos a facer unha última serie de 10 repeticións Que raro. e acabamos xa. Pero era o por hoxe. último. No, era o último exercicio, pero non... Exercicio. Non a última repetición. Pero non a última repetición. Veña, imos alá. Talóns cerca dos glúteos, pés separados en chula das cadeiras, elevando aí a pelve arriba, glúteos activos, core activado, separo xeonllos e xunto. Ui, que teño que Inhalo subir. o separar, exhalo o xuntar. Fixadevos que os pés teño sempre en contacto co chan. 7 8 9 e 10. Moi ben. A ver que me tocou a min, Un destes para facer exercicio que máis. Isto que ves, diría, iba a dicir anxo, pero digo, se for anxo seguramente que sería algo ainda máis jodón, pero esta me parece suave para ser el. Voume a decantar por Noemi. Mira, vou dicir Noemi. Agora, imos a estirar as pernas, imos a estirar os brazos cara atrás. Estiramos aí uns segundiños. Aguanto aí. O que imos a facer agora é flexionar a perna dereita, empuxamos o xeonllo dereito cara ao chan, cara ao lado esquerdo, estendemos o brazo dereito, a palma da man no chan e miramos cara a man. Cambiamos ahora de lado, mesmo exercicio. Bueno, que vos pareceu a clase? Ben, Ben? Sí. A mí... Ai, que a boca pequena dixeron, non é? Non, a mí gustoume. Vou ser sincera. ai, a ti sempre te gusta. Ai, claro, porque Me gustan. como é a favorita do Edi. Non. Xa verás nos programas como non sempre me gusta. Ben, volvemos cara ao centro. Agora sentámonos. Imos a colocarnos nesta posición. Imos cos cóbados a separar un pouquiño os xeonllos. Aí, a zona dos aductores. Imos a estirar. De feito, a clase de onte non foi das miñas favoritas, Cal de onte? A de... A da banquiño. Ah, A sí, da exacto, banqueta. claro, digo, Porque porfa, sí. perdín o aire no que cemento ca banqueta, despois xa... Moi ben, despaciño. Ímonos a colocar de pé.
Ai, que non me dou levantado. Ben, imos a levar o brazo cara a nós, tirando o sombreiro xa para acabar. Cambiamos de brazo. Estiro aí, recordade que na casa podes tirar todo o tempo que queirades e as veces que queirades ao longo do día. Moi ben, imos a dar por finalizada unha sesión máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por estar sempre con nós aí acompañándonos cada mañán. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben. Ai, teño